Noticiero ecolóxico. As abellas en perigo. 1. Sen causa coñecida. Dende fai varios anos, o número de abellas do mundo está diminuindo de forma alarmante. Científicos expertos neste tema advirten o que pode supoñer para o ser humano a desaparición destes insectos. O ser humano está deixando unha pisada demasiado negativa para o planeta. Ríos e mares contaminados, polución no aire que respiramos, extinción de flora e fauna. Agora, os expertos alertan do outro perigo, a desaparición das abellas. A metade da poboación. No 2007, coñeceuse o dato de que máis d'1,5 millón de colmeas desaparecerán nos Estados Unidos, é dicir, máis do 60% da poboación total. Noutros puntos do planeta. O mesmo sucede noutras partes do planeta. As abellas están a desaparecer. Saen das súas colmeas en busca de néctar e non voltan. Pero o misterioso é que nin rastro dos seus corpos en vida. Que lles estará a pasar a estes insectos? Causas da súa desaparición? Virus que atacan as abellas. A primeira hipótese é que algunha enfermidade vírica, fungo ou peste afecta as abellas e diminúe a súa poboación. O estrés ataca as abellas. As abellas están a sofrir estrés debido ao excesivo uso de produtos químicos, tipo pesticidas, nas plantas e a diminución da variedade de flores ás que teñen acceso. Isto provoca que as abellas teñan mala alimentación e, polo tanto, menos fortaleza para combater o frío nas súas visitas polo bosque en busca de polen. A seca ataca as abellas. Os episodios de seca aos que están sometidas algunhas zonas do planeta fan que as abellas non teñan acceso ao auga. As plantas das que se alimentan morren por falta de auga e, polo tanto, os insectos non teñen alimento. As abellas víctimas das guerras. Non penses que morren polos tiros, non. Por exemplo, na zona próxima a Irak, as abellas case están desaparecendo na súa totalidade debido á guerra, como consecuencia dos efectos tóxicos e das armas químicas empregadas. As ondas electromagnéticas despistan as abellas. Outra causa de mortalidade deste insecto poden ser as antenas de telefonía móvil e os cables de alta tensión que tanto abundan, xa que poden cegar e desorientar as abellas de volta á súa colmea despois dun día de duro traballo. Efectos da desaparición das abellas. Charles Albert Einstein, físico alemán, fai anos foi moi claro. Si la abeja desapareciera del planeta, al hombre solo le quedarían 4 años de vida. Síndrome do colapso. Sen abellas non habería polinización, nin erva, nin animais, nin plantas. Un 80% das especies necesitan das abellas para ser fecundadas. É o que se chama o síndrome do colapso. Sen abellas non hai cultivos. E se non hai polinización, non hai plantas fecundadas. Non haberá cultivos que alimenten a humanidade. É dicir, sen abellas non hai verduras nin froitas. Primeiras medidas para solucionar o problema. En decembro de 2010, unha Comisión Europea propón unha serie de medidas para salvar as abellas. Un observatorio da saúde das abellas dirixido por expertos e un programa de vixilancia onde se tomarán datos para atopar solucións. En resumo, a existencia de abellas son excelentes indicadores da calidade do medio ambiente no que se desenvolve. Así que debemos tomar boa nota. Debemos respetar o medio ambiente e manter as condicións favorables.
evitando tratamentos químicos dañinos sobre cultivos e emisións de gases perxudicais á atmosfera que producen secas no noso planeta. Coidamos!